Señores, a conta atrás vai comezar. Benvidas e benvidos. Que guapas e que guapos estades. Ben, benvidos á inauguración da nova sede da Deputación de Pontevedra aquí, no corazón do Casco Vello, nun edificio precioso, cedido polo Concello de Vigo. Moitas grazas, señor alcalde. Todo fantástico. Estamos nesta sala que, como vostedes saben, xa o terán lido na prensa, leva o nome dunha muller, como todas as salas desta sede. Ben, pois voulles dar unhas pistas, mentres tento facer un pouquichiño de tempo a ver se chegan os da comitiva. Nada, bueno, cousas da política, xa saben, teño unhas axendas moi complicadas. Ben, pois a muller que leva o nome desta sala publicou os seus primeiros versos que a idade de 12 anos. Sabemos xa quen é? Ainda non? Vale. Segunda pista. Publicou Cantares Galegos. Con esta xa, non? Ben. E a terceira é que, grazas a ela, celebramos o Día das Letras Galegas o 17 de maio. Porque ela publicou nunha rúa ben preitiño de aquí, na Rúa Real, número 12, o seu primeiro poemario. Entón, ben, xa que sabemos que estamos a falar de Rosalía de Castro, e que seguen sen chegar os da comitiva, pois nada, é que vexo moita cara coñecida por aquí, moita xente ilustre, pero non vexo nin a presidenta da Deputación, nin un alcalde, reservado, sí, moi ben, pero non están, fantástico, nin a miña compañeira Jazmín, que vai ser copresentadora deste acto. Jazmín, abuín, Jazmín... Débora, é que estou aquí abaixo, non menos un. É que viñan de expedición porque es que este edificio é tan grande, tan bonito, con tantas cousas por descubrir, que dixen, vou dar unha voltiña, logo tes que facer tú a turné por todo o edificio. De feito, é tan grande que tiña un pouquiño de medo de perderme. E dixen, vou levar comigo un par de persoas, un par nada máis, supoño que botarás de menos por aí a nosa señora presidenta da Deputación, Carmela Silva, e que está secuestrada, teño a eu. Un ratiño. O noso queridísimo alcalde, Abel Caballero. Non me secuestran, non me dixo secuestrar. Pero voluntariamente. Bueno. Para ver as instalacións, nada máis. E dixen xa de robar, pois, igual que máis da 2 que 15, 17. Entón, pois, estou aquí con unhas cantas persoas, verás. Totalmente, mira, o delegado de la Zona Franca de Vigo, David Regades, a subdelegada do Goberno, Maica Larriba, a vicerreitora da Universidade de Vigo, Mónica Valderrama, o bispo, Luis Quintero, o comisario, José Luis de Luis Galego, por si acaso, sempre está ben tenerlo preto. E tamén teño uns cantos alcaldes e alcaldesas máis, Bayona, Salceda de Caselas, Redondela, Gondomar e a Cañiza, perdón, se me foi un pouco das mans, sei que igual hai máis xente aquí que alí, pero enseguida voltamos. Aquí vai ser a nova sala de proxeccións. Como podedes ver, aquí estamos proxectando a campaña que se presentou a semana pasada en Madrid de Fitur, de Destino Rías Baixas, que tiven a oportunidade de estar ali vendo, e que maravilla, que emotividade, que campaña máis bonita. Sigue o teu instinto. Encantoume. De feito, chorei un pouquiño. Teño unha testemunha, a que sí, Carmela? Chorei, de feito non quero mirar moito por si choro outra vez. Como Débora seguramente xa adiantou, estas salas van ter nome de muller. E a primeira delas, a que leva o nome esta sala, é, pois non o vou dicir, porque imos xogar un xogo. Eu vou dar unhas pistas, así estades atentos, e ide aí dando unha voltiña. Primeira pista, foi unha grandísima activista feminista, actriz, dramaturga e directora de teatro galega. Vale, con esta pista tampouco acotamos moito círculo porque afortunadamente temos moito talento na terra, pero era para ir calentando motores. Segunda pista.
Os seus traballos están marcados pola necesidade de crear historias dende a perspectiva da muller, coa súa compañía Teatro da Lúa. Foi nomeada viguesa, distinguida en 1995, a primeira directora do CDG, e seguro que se digo que foi coñecida por todos por ser a nosa querida amadora dos tonechos, xa sabedes perfectamente de quen falo. Falo da gran Dorotea Bárcena. Acompáñame, Nico. Ven. Os honores, por favor. María Ortega, que é deputada provincial. María Ortega, deputada provincial, acaba de inaugurar a sala Dorotea Bárcena. Moi ben. Unha menos, imos seguir, non? Seguimos? Ven conmigo, Nico, ven por aquí. Acompañádeme, que vou ver que hai detrás desta porta. Pódese. Ui. Hola. Ah, xa sei. Perdoade. Tedes toda a razón, Perdón. É que coa euforia esquecira. Están montando unha exposición. Entón pediron silencio e dixeron que non podíamos pasar dentro da sala porque todavía están aí montando, porque aquí tamén vai haber espazo para a pintura. Isto lévame a seguinte muller homenaxeada. Non vou dicilo tampouco, O mesmo das pistas, pois outra vez. Veredes. Esta muller está moi relacionada co mundo da pintura. Vale. Esta encántame. Foi unha das sin sombrero. Vai soando. Muller libre, independiente, unha das figuras máis representativas da xeración de 27 e un dos grandes exponentes internacionais do surrealismo figurativo. De quen falo? Claro! Alcaldesa de Redondela fai os honores. Moitas grazas. Estou segura de que este va a ser un gran centro de encontro. E falando de encontros, creo que vamos a subir las escaleiras, porque estaba eu pensando, Débora, estamos aquí traballando xuntas, ti e máis eu, coas ganas que eu tiño de traballar contigo e non nos vemos as caras. Eu creo que vai sendo o momento de que leve conmigo a toda esta xente que nunca sabías que eu había levado, pero agora vou devolvela ao seu lugar de orixe. Vou despaciño, isto son cosas de directo. Non é polos tacóns que tamén. É porque o cámara e o sonidista estánme pedindo que vaya despaciño a modiño para que non se caian, porque, como podedes ver, van caminando para atrás. É un pouco perigoso con estas escaleiras e todo. Débora, estás por aí? Xa de vos ven, porque en todos os rincóns deste edificio hai algo que está pasando. As impresionantes figuras da compañía de Pablo Méndez. ¡Ah! ¡Débora! Ai, que alegría! Que dicia verte. Que tal? Ben, eu facíate en Madrid. Pois non, esta mesma mañá viñen por aquí. Bueno, encantoume a campaña que presentaches en Fitur. Que maravilla. Moitísimas grazas, o mesmo Diego. Que maravilla o vídeo de Vigo. Dinámico, cosmopolita, alegre, dan ganas de vir. É que é o que esta cidade nos últimos anos. Amiga, que se vai pedir. Mira, é que gustoume mogollón o que fixeches das probas, e como hai un feixe de chalas que aínda por inaugurar, por que non me deixas que che faga o relevo? Veña, vale, así descansou un pouquiño tamén. Venga, va. E mentres vemos o fantástico espectáculo de Pablo Méndez. Boas tardes. A ver, paso por aquí. Xa está lista a miña compañeira. Boas tardes a todas e a todos. Que ben, que ben. Que bonito espectáculo, que bonita sede. Canta arte rodeándonos. Estas esculturas fantásticas humanas. Teñen xeito, teñen arte. Verdade que sí? Como non podía ser de outro xeito?
Vinde comigo. Seguídeme. Outra beleza máis. Que dulzura. Pois encántame que isto, que haxa tantas salas, non? Con tantos nomes de muller, con tanta arte, con tanta cultura, un contenedor, digamos, de arte, de talento. Que gusto. Mira, mira, mira. Ben, eu tomeille o relevo a Jazmín porque en realidade estaba moi ciumenta, vale? Porque ela está facendo cousas superchulas e dixen, bueno, eu quero tomarlle o relevo, que tanto subir e baixar, logo que non digan que a Deputación de Pontevedra non fomenta o deporte, verdade? Así aforramos, O Concello de Vigo tampouco tamén ten a súa man, Tanta costa. Entón, nada, así aforramos no gimnasio, fantástico. Ben, esta sala vou a abrir. Mirade. Mirade o que hai aquí. Esta é a sala de prensa, vale? E leva tamén o nome dunha muller, pero imos seguir para concurso, verdade? Porque gustanos moito concursar. Eu vexo que tedes moito talento. Sabedes, de las pistas, verdade? Ben, pois esta sala está dedicada a unha das maiores representantes do deporte galego a nivel nacional e internacional. Quen pode ser? Susana Gacio. Ai, presidenta. Imos facer entón unha cousa. Xa que vostede... Non, está atenta. O que pasa é que, claro, ten tanta información... Puso o nombre ella, non lo vas a ver. Pois entón imos facer unha cousa. Sí. Esta xa quedou inaugurada. Non, pareceme genial. As cousas do directo, a improvisación, é o que ten. A quen lle tocaba inaugurar este? Ai, non sabemos, tanto ten. No, pero temos que Pero facelo. temos que facer os honores. Nico, A vicerreitora... como vas? Como vas? Coidado, deixen pasar o meu cámara, por favor. A quen lle deixamos a honra? A vicerreitora da universidade, por favor, faga os honores. Ela soltou de quen era. Susana Rodríguez Gacio. ¡Sorpresa! Ninguén se decatou de que isto non estaba escrito, non pasa nada. É fantástico. Ben, pois nada, pero imos facer unha cousa a partir de agora, se che parece ben. Xa que ti coñeces as salas, podes axudar o teu equipo, pero con mímica. Vale. Vale? Vale. Sí? Ok, estupendo. Ben, entón, esta sala... Cuidado. Esta sala é a sala de formación, unha sala multiusos, vale? Entón, voulles dar de novo 3 pistas, a ver se vostedes están atentos ali. Gañaba o pan vendendo xornais na Rúa do Príncipe. Sabemos quen é? Non. Vale. Matarona por tentar silenciar a voz de todas as mulleres rebeldes comprometidas e solidarias da súa época. Agora sí, non? Xa noto caras que sí. Ya te lo va a decir Carmen. Era coñecida como... A Calesa. Moi ben, por favor. Por favor, quen fai os honores desta volta? Rosario Hernández Dieguez. Benvida. Imos ver que é o que pasa por aquí. A ver. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Sorpresa. Walks slowly down the street with the people way down low. No sound but the sound of speed. Machine guns ready to go. Are you ready? Hey, are you ready for this? Are you hanging on the edge of your seat? Out of the doorway, the bullets rip to the sound of the beat. Yeah. Another one busts
stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. I'm a superstar leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic woman of you. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey! Don't stop me, don't stop me. Ooh, ooh, ooh. Don't stop me, don't stop me. Have a good time, good time. Don't stop me, don't stop me. Oh! Supersonic man out of you. Stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. A good time. Don't stop me now. A good time. I don't wanna stop at all. Yeah. Bravo. Bueno, case, case. Aquí estamos, cas rapazas e rapaces de Unidance, unha escola fantástica con moitísimo talento, como podedes ver. Seguimos, seguimos, que esta é unha inauguración de inauguracións. Esta é unha festa rachada, alcalde. Festa rachada de inauguración tras inauguración, aquí non damos feito. O que sí que vexo é que esta comitiva xa vai, sabes, tendo xeito, non? Nisto de inaugurar. Cantas nos quedan? Mira que beleza. Por favor, non deixedes de ver os novos talentos, que son partes dos gañadores dos premios, vale? A Deputación de Pontevedra organiza un certame para sacar a luz a novos talentos como os que temos aquí. E chegamos ao punto que todos estábamos esperando. Ben, esta é unha das miñas salas preferidas. É a de I+D+I, vale? Se eu tivera coñecido a historia desta muller, estou segurísima que tería estudado o caela. Entón, pista vai. Foi unha das máis grandes, prestixiosas investigadoras mariñas mundiais do século XX. Tic-tac, tic. Ai, alcalde, non dá puntadas en fío. A ver, foi a primeira oceanógrafa galega. Sabémolo, sabémolo. Ainda non, ainda non. Ai, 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 vai a pista de verdade, vai a pista de verdade. Descubriu 22 novas especies de zooplancton e por se ainda non o deron recoñecido, o apelido que leva é moi parecido ao que imos beber despois, só que muda o V polo B. Alcalde. Ángeles Alvariño. Bravas, vamos aí, entón. Por favor, alcaldesa, faga os honores. Brava! Ángeles Alvariño. Pois moi ben, Jazmín, o que pasa é que acabo de decatarme de que non falamos das oficinas, do resto, pero seguro que as nosas celebridades, as nosas celebrities, xa o farán despois, non? Mira que bonito. Oes, eu vou ir baixando a ver se te apetece a ti presentar a seguinte placa. Oi, si, estaba eu pensando... Eu xa tiña ganas de moverme outra vez, acostumbrarame a subir, baixar, e aquí tan que tiña estaba eu un pouco triste. A ver se podo pasar por aquí... Ademais, creo que queda unha placa moi importante, faime moita ilusión presentala. A ver se chego a tempo. Débora, espérame! Este fantástico cambio
nervio. Toma, Xa podo. Ai, que nervios. xa lles contei que poden aforrar no Que gimnasio. tal? O CrossFit ben, non? O CrossFit ben. Non vos preocupedes que logo comedes un pouquiño. Agora ven o mellor do mellor, a placa das placas. Xa non hai máis adiviñas nen nada. É o momento que todo o mundo estaba agardando, porque agora sí que sí, con este pequeno acto queda definitivamente inaugurada a sede da Deputación de Pontevedra na cidade de Vigo. En canto a nosa querida presidenta e o noso querido alcalde desvelen a última placa, a placa de benvida. Alcalde. ¿Cómo? Yo leo la frase de arriba y tú la de abajo. Vale? Venga, vamos, alcalde. Ayuda, hombre. Ui. No sé. Eu son libre. Nada pode conter a marcha dos meus pensamentos. E eles son a lei que rese o meu destino. Rosalía de Castro. Aquí non se mira nada. Tengo que sacar las gafas. Saca las gafas. Saco las gafas. Es que me hacen sacar las gafas de leer. Esta nova sede da Diputación está de Pontevedra, en Vigo, está inaugurada aquí hoxe, no día de hoxe, moi cerquiña de donde se editou Cantares Gallegos. Juan Compañel, Rúa Real, e facemos unha conmemoración de Cantares Gallegos con a nosa homenaxe a Rosalía de Castro. Moitísimas grazas. Con isto sí que queda inaugurado oficialmente, efectivamente, aquí al ladiño, foi na rúa, aí al lado, a poucos metros. Vou deixarles que se sacan as fotos pertinentes, pero eu vou correndo anda a miña compañeira Débora. Vostedes non corran, xa corro eu. Ben, pois eu voulles falar do almanaque, das próximas citas para a inauguración desta sede, porque ven unha semana cheiña de actividades para todas as idades, porque esta nova sede pretende enforzar os novos lazos, uns lazos moito máis fortes e máis próximos que a cidadanía. Ese é o noso interés, o noso intento, o noso... Bueno, quero dicir, citas fantásticas, citas como van coñecer os cativos o océano a través dos sentidos, vai haber a entrega duns premios, e por fin está aquí, menos mal. Ben, un calendario tan cheiño de actividades como de funcións teñen este grupo, que a mí me encanta. Este grupo que veñen de sacar o seu primeiro disco, que se chama Cross the Border, que significa Que ben cruz fala da miña fronteira. nena, que ben fala miña nena. E van cantar unha peza estupendísima. Eles son Best Boy. ¡Hazlo! ¡Benvidos! Why don't we cross the border? Why don't we take the chance? Tomorrow might be another day to try again, or maybe not. Come on! Hey! Oh! Here I am in a dark room, trying to get some feedback from you. Waiting for the word, waiting for a call, something to feed my soul. Yes, outside is so dark now, still shines so bright. And if you give me your hand, I will be able, come on brothers, to conquer the world. Why don't we cross the border? Why don't we take the chance? Tomorrow
the day to try again. Or maybe not. Yes! Nora boa, benvidos. Gústame os nomes de muller. Sun goes down in the riverside. I've got all my dreams sitting next to I. And if you give me your hand, I will be able to conquer the world. I don't know why it's changing so fast, but if you kiss me, I could get alive. But if you believe I could die and survive. Come on! Why don't we cross the border? Why don't we take the chance? Tomorrow might be another day to try again. Or maybe not. Why don't we cross the border? Why don't we take the chance? Tomorrow might be another day to try again. Come on! Hey! Across the border, hey! Take the chance. Across the border and try again. Cross the border and take the chance. Across the border and try again. Together we'll cry, together my foe. But if we believe, let's open the doors. 'Cause nothing will change unless we want to make the difference. Why don't we cross the border? Why don't we take the chance? Tomorrow might be another day to try again. Or maybe not. Why don't we cross the border? Why don't we take the chance? Tomorrow might be another day to try again. Or maybe not. Muchísimas gracias.
Bravo, que maravilla de actuación da compañía de danza Pablo Méndez. Noraboa, canto talento, hai hoxe aquí. Antes de nada, creo que pedíannos que fixésemos a fotiño de familia, Unha foto verdad? de familia, A claro. famosa foto de Agora que familia. xa aprenderon a posar como a eles, xa podemos facelo. Imos facer unha cousa un pouco extraña. Eu sei que é un pouco extraña para vos, que estades afeitos a mirar sempre frontalmente o público. Eu vou vos pedir que vos poñades de costas. Isto é super alternativo, Moi ben. Hai que dicir pataca, porque Deputación pecha o... Hai que dicir pataca. Concello tamén, entón pataca. Ven para acá. Ahí. Pataca, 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 pataca. Fantástico, moi ben. Non se pelexen, que hai tempo para todos. Hola, que tal? Fantástico. Pataca, Deputación, nova sede, Concello de Vigo. Hashtag Moi ben. pataca. Hashtag Concello de pataca. Vigo, Concello de Vigo, Deputación de Pontevedra, Deputación de Pontevedra. Aquí hai para todos, e todas. Ai, xa estamos cos piques. Estas persoas que se dedican á política sempre están tan sensibles con todo. Hashtag Vigo é unha cidade fermosa, hashtag Deputación, hashtag que non se enfade nadie. Hashtag fantástica, hashtag. Temos a foto xa? Sí, moi ben. Entón... Ai, os nenos. Hola, cucú. Hola. Que ben o fixestes, que ben o fixestes. Foi fantástico. Noraboa. Sí, parabéns. Fixéstelo genial. Claro, que menos, que Mónix. Aquí un ladiño que se non... Aquí. Sí, no. Claro, es que se escollan a eles, que eles son máis guapos. Sí. É máis novos. Hola, que tal? Pero que xa son guapos, saen ben sempre nas fotos. Non? A que sí? A que sempre saen ben nas fotos? Que? Que? Dámoslle as Dámoslle palabras? paso aquí a... Por favor. Bueno, Un pouco un para atrás. segundiño. Vale. Bueno, agora tocaría un momento, señora presidenta da Deputación, O señor alcalde está señor a alcalde revelar. de Vigo, de que os demos a palabra, pero se va... Se ides cantar, pois cantade. Non Alcalde, eu pasa sei que ten moito, sabes, ten moitas ganas de cantar, pero despois xa terá tempo para coller o micro, non se preocupe. Que, claro, Claro, primeiro toca tanto arte xunto. Veña comigo. Bueno, como dicía, eu vou dar a palabra á presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, pero non sen antes... Bravo. Forte aplauso para todas elas e para todos eles. Quero aproveitar para dicir, mirade que canteira temos de arte nesta terra. Quería dar as gracias a nosa presidenta pola sensibilidade da campaña de Fiture coa que se está facendo todo. E non é para barrer para as mulleres, que parece que sempre decimos o mismo, pero que é verdade. Abogando por ese feminismo, polo que aposta a Deputación nesta nova sede, grazas pola sensibilidade, pola vista femenina, e eu sei, porque estiven con elas a semana pasada, que detrás desa campaña todo o equipo creativo está formado por mulleres estupendas que están detrás, que pegan uns curros brutais. Eu, dende a sororidade e o compañerismo, quero mandales un fortísimo aplauso. Porque como galega que vive en Madrid, emocioneime moitísimo. Sigue o teu instinto, Carmela. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Eu quero comenzar cos agradecementos. En primeiro lugar, o alcalde de Vigo, o goberno local de Vigo, o Concello de Vigo, por ter entendido que a Deputación de Pontevedra debía ter un espacio que permitira ter unha presencia diferente, pasar de unha sede meramente administrativa a un lugar de encontro coa cidadanía, un espacio donde poderemos vivir todo o talento que temos nesta grande cidade, donde poderemos poñer en valor a ese talento femenino que levamos milleiros e milleiros de anos existindo, pero que a veces é tan descoñecido, silenciado e olvidado. E por eso as nosas salas teñen nome de muller, porque o mundo
tamén está escrito con nomes de mulleres e con miradas lilas, e iso fai que o mundo sexa mellor para todas, pero tamén para todos. Gracias, alcalde, porque esta sede vai a ser un centro de dinamización cultural, social. Aquí falaremos de medio ambiente, falaremos de mocidade, falaremos das persoas maiores que precisan de que as atendamos, de que as queremos, de que lles demos actividade, de que rachemos coa soidade que padece moita xente maior. Gracias, alcalde, porque esta sede vai a ser un lugar para a cultura. Aquí se vai a facer teatro, se van a hacer proxeccións de cinema, aquí se vai a facer unha escola das letras, aquí vai a haber literatura, aquí vai a haber todos os eidos da cultura, cada día, durante 365 días o ano. Gracias, alcalde, porque esta sede vai ser un lugar de encontro co Concello de Vigo. As administracións precisan de traballar xuntas. A colaboración é fundamental, porque para que servimos as administracións públicas, senón para respostar as demandas, os soños, os desexos, as necesidades da xente a que representamos. Nós somos, nin máis nin menos, que os representantes da cidadanía. E Concello e Deputación, Deputación e Concello van a traballar xuntos para facer que esta cidade que é tan grande siga a ter espacios, espacios onde se cree. A creatividade é o que fai o ser humano tan especial. Gracias ao meu equipo. Eu emocionome cada vez que falo do meu equipo. Eu teño un equipazo no meu gabinete e as funcionarias, funcionarios, técnicas e técnicos. Todo isto que hoxe está aquí montado o fixeron elas e eles. Eu somente teño o privilexio de poder contalo, pero son elas, son eles os que o fixeron posible. Así que, moitas gracias, moitas gracias. Gracias ás deputadas e aos deputados provinciais que traballan arreo para conquerir que todo eso que facemos sexa unha grande realidade. Traballamos moito. Traballamos ben, a veces nos equivocamos, tamén cometemos erros, porque somos seres humanos. Non hai nada máis maravilloso que poder equivocarse. Eso é o que nos fai seres humanos. Moitas gracias a todas as deputadas e a todos os deputados. E un saúdo moi especial para ti, María. Gobernamos conxuntamente na Deputación de Pontevedra e temos amosado que somos un equipo único, forte, con un proxecto para a cidadanía. Moitas gracias á comitiva que hoxe nos acompañou por esta sede da Deputación. Era imposible que nos moveramos todas e todos. E, polo tanto, moitísimas gracias a todos e a todas, a cada un de vós, a todas as alcaldesas e os alcaldes que hoxe tamén aquí me acompañan. Baiona, Redondela, A Cañiza, Salceda, Gondomar, e tamén a todos os concelleiros e concelleiras, non podo nomear os 61 concellos, como comprenderedes. Gracias por estar aquí. Moitas gracias, obispo, porque eu sempre conto contigo. Realmente a miña nai lle sorprendía moitísimo eso. Fai algúns meses, poucos, que a perdín, e miña nai estaba sorprendidísima deste cariño que nos tiñamos o obispo e eu, porque é un home bo, porque é un home culto, porque é un home con quen dá gusto falar. Gracias á Universidade de Vigo, está aquí a súa vicerreitora, coa que traballamos moito, temos moitos programas en marcha, entre outros, unha cátedra de feminismo 4.0, xa sabedes que eu son feminista. Moitas gracias á subdelegada do Goberno. Tamén hoxe está aquí presente o Goberno do Estado, porque sí, queremos traballar xuntas todas as administracións. Gracias ao comisario de Vigo, tamén outra desas persoas que fan que Vigo sea grande, porque está comprometido, porque traballa, porque sempre podemos contar con él. Moitísimas gracias a Kogami, tamén, porque nos creemos que a igualdade é real cando respeta a diversidade.
e cando todas as persoas teñen as mesmas oportunidades. E vos traballades para conquerir que iso sexa así, así que tamén moitas gracias. E a todas e a todos vos, os que hoxe nos acompañades, do mundo da empresa, do mundo asociativo de Vigo, do mundo da cultura, aos sindicatos, a toda a sociedade que hoxe quiso estar na inauguración desta sede provincial que xa non é nosa, é vosa, e de todas e de todos vos, porque queremos que isto sexa un espacio donde non solamente nos realicemos actividades propias que imos a realizar, e moitas, sino que será un espacio para que os colectivos de Vigo poidan usar estas instalacións, poidan disfrutar delas, podan facer as actividades que nos plantexen. Moitísimas gracias por estar aquí. Nos tiñamos pensado que hoxe houbera un día de sol maravilloso, desos que temos moito en Vigo, íamos a montar a inauguración no exterior, por tanto, habería moito espacio, estaríades cómodos e cómodas, pero aquí chove. Por certo, chove de unha forma maravillosa, porque chove de arriba a baixo, de baixo a arriba, de este a oeste, de norte a sur. E, polo tanto, hoxe chovía. E como chovía, 7:30. E o tivemos que facer aquí. Sinto moito que non podades estar todo cómodas e cómodos que querríamos, pero contra a meteoroloxía non podemos loitar, casi contra todo, pero contra a meteoroloxía non. Así que, gracias por estar e, sobre todo, gracias por non poder estar todo cómodos que a nos gustaría. Hoxe é un día moi importante para a Deputación de Pontevedra, para todo o goberno, porque temos un espacio nunha cidade tan importante como Vigo. E o facemos acompañadas de un dos grupos que a min máis me apasionan, Best Boys. Eles e elas o saben. Son maravillosas. Si, xa sabes que eu son delas máis. Gracias a Unidance, que fixeron todas esas danzas maravillosas, non? Que fomos atopando a medida que facíamos a comitiva. E a Pablo Méndez por este espectáculo cheo de color e de luz. Eu decía onte cos medios de comunicación que isto iba a ser unha inauguración de luz, color, de danza, de música, pero isto non é nada co que vai a pasar aquí a partir de agora. Queríamos amosarvos que é o que queremos facer. E o queríamos facer rodeados de cultura. A cultura é o instrumento máis transformador que existe. E este vai a ser un centro da cultura. Aquí van a pasar moitas cousas. Por iso eu remato de novo. Gracias, alcalde, porque este é un edificio maravilloso, situado nun lugar maravilloso, no Casco Vello, onde nacemos todas e todos. E para nós, para a Deputación de Pontevedra, estar no corazón de Vigo, o que fai latir a esta grande cidade é unha enorme honra. Eso sí, xa cho digo, antes de rematar, non cho vou a devolver. Nos lo quedamos a Deputación de Pontevedra. Gracias a todas e a todos. Bueno. Presidenta, non se preocupe, porque dis que a choiva nas inauguracións trae moitísima boa sorte. Así que eu teño a sorte de presentar a alguén que non precisa de presentación. O alcalde máis influencer, o verdadeiro fenómeno de Vigo, don Abel Caballero. Hace 157 años, ahí al ladito, en la calle Real, en la imprenta de Juan Compañel, se editaba Cantares Gallegos. Fai 157 anos, o galego adquiría o rango de lingua na que se podía facer literatura, poesía, ciencia, de lingua que era capaz de forzar a empatía das xentes, con a pluma de a inmortal poeta, de Rosalía. 157 anos
trazando unha forma de entender todo este país dende a Rúa Real de Vigo, dende a nosa propia industria, dende o noso carácter como ciudad. E hoxe, aquí, casi que ao lado, queremos que unha gran institución, a Diputación de Pontevedra, presidida por unha viguesa, ocupe un espacio para levar adiante desenvolvemento cultural, desenvolvemento administrativo, económico, para que a Diputación, como corresponde, esté presente en Vigo e da forma que queremos que este. Porque esta cidade é unha cidade acolledora, é unha cidade de inclusión, é unha cidade que quere sumar. E queremos que os demais queran sumar connosco. Queremos que todas e todos, institucións, persoas sumen. E sumen con Vigo. E durante tantos anos, durante tantas décadas, dende a institución provincial había un abandono de Vigo. Había un abandono desta cidade. E tan pronto as cousas tornaron, e tan pronto vimos que na Deputación había un novo espírito, unha nova forma de entender toda a provincia, de entender todos os concellos, queridas alcaldesas e alcaldes, concelleiras e concelleiros. No momento que eso vimos, tomamos esta decisión. No corazón de Vigo, no Casco Vello, donde o galego adquiriu esa forma tan importante de lingua, queríamos que estivera a Diputación, para que todo o mundo supera que Vigo sempre tende a man a todas as institucións que estén dispostas a facer país, a facer ciudad, a facer sociedade, a estar ao lado da xente. E a Diputación ocupaba un lugar en esta cidade case que secundario. Un lugar de pouco espacio, de pouca envergadura, que permitía poucas e escasas cuestións. E un día tivemos a idea. A idea consistía en coller un gran centro rehabilitado polo Concello e dedicalo á sede de Diputación para que ese contacto que ahora xa funciona de forma habitual e xa é naturaleza das cosas na cidade, funcionara dende aquí, ao lado de querido obispo de a Colexiata. Esa futura basílica donde o bisavó do meu avó, sendo alcalde de Vigo, puxo a primeira pedra. E nós queríamos que todo eso sucedera. E por eso fixemos cesión deste espacio extraordinario e maravilloso. Tan maravilloso que non sei se me arrepinto. Tan maravilloso, tan extraordinario que non sei se me arrepinto de deixaros tan bo lugar. Pero como sei que a Deputación o vai a usar tan extraordinariamente ben para Vigo, pois se me pon unha sonrisa de satisfacción, reflexando seguramente a de todas e todos os que estades aquí. E quero, igual que fixo a presidenta da Diputación e primeira tenente alcalde de Vigo, Carmela, saludaros a todos. A todas e a todos os que estades aquí. Porque seguramente o que hoxe está aquí é unha mostra tan representativa, se mo permitides, de todo este territorio. Todas e todos os que estades, todos os que vivimos este momento, un momento trascendente, formamos parte dunha representación, dunha nova forma de entender un territorio, unha provincia, unha área metropolitana, unha cidade, e case que un Casco Vello. E o compartimos mirándonos os ollos, vendo que temos obxectivos comuns, e sabendo que o que queremos é que a cidade viva aquí. Este non é un edificio para a Diputación. Este é un edificio para que Vigo viva dentro. Para que a provincia de Pontevedra viva dentro. Para que sexamos os donos, os artífices, os actores e as actrices deste espacio. E esa é a filosofía. Eso é o que está detrás deste acto e detrás de que a Diputación ocupe este espacio. É unha forma de abrir as portas, de abrir as fiestras e que os cidadáns de Vigo, as cidadáns de Vigo, as cidadáns e os cidadáns de toda a provincia, de toda Galicia, sepan que esta é a súa casa. Ao lado do Concello, ao lado da casa de todas e de todos. Este tamén. Este ten que ser este espacio. E por iso os que estades aquí sodes tan representativos de o que queremos facer conxunta e colectivamente.
E dende este Concello, o que queremos é que os espacios se ocupen democráticamente pola cidade. E o bispo, o seguinte será voso. O seguinte será voso. É algo que se ofrecín fai máis de 2 anos e cumpliremos a nosa palabra, porque queremos que os edificios se ocupen por as xentes, por a capacidade de crear, por a capacidade de hacer, por a cultura, por a dinámica, por a filosofía, por a forma de pensar colectiva, porque en Vigo está sucedendo un feito extraordinario. E que esta gran ciudade aprendeu, encarnámola en elos, marchar xuntos, a facer un proxecto de forma distinta, como seguramente non se está a facer en ningunha cidade de Europa, porque somos conscientes de que a nosa fortaleza, a fortaleza desta cidade está no músculo civil, está na nosa propia capacidade de sumar intelixencias, de sumar voluntades, de sumar traballos e poñernos colectivamente en marcha. Cada un con as súas capacidades nos seus ámbitos. E iso que en este momento trascende aquí, porque hoxe recibimos en este espacio a Diputación. Porque esa Diputación entra con mayúsculas na cidade de Vigo. E aí queremos continuar, en esa forma global e colectiva de facer un proxecto ciudadán, donde, dependendo de que, algunhas líneas ideolóxicas se borran, porque queremos facer cidade para todos, sociedade para todas, porque queremos que esta cidade senta que este é o proxecto de verdad para construir o que seguramente fai 200 anos, cando nos liberamos dos exércitos de Napoleón, sentían aqueles loitadoras e aquelas loitadoras. Unha cidade distinta, unha cidade habitada colectivamente por xentes que buscaban o seu interés particular, o seu interés da súa familia, o seu propio proxecto, pero compartíamos un proxecto común e colectivo. E iso é Vigo. Iso é o Vigo do ano 2020. Iso é o Vigo do século XXI, colocándose ao fronte de tantas movilizaciones de tantas ciudades e dunha forma distinta. Porque todo sucede nas ciudades, todo sucede nos municipios, todo sucede no ámbito local, todo sucede nos movimentos de cercanía que no século XXI son os movimentos dominantes. Por iso é tan importante isto que está a suceder, Carmela, presidenta da Diputación. Pero quero mirar para o delegado de Zona Franca, para David Regades, aí sentado connosco, porque esa é unha nova forma de entender como queremos que sexa esta cidade. A queremos compartindo, cooperando. E cantas veces non nos vemos, os tres, trazamos proxectos, facemos desenvolvementos co resto do goberno municipal, con unha parte do goberno provincial, porque conformamos unha movilización en favor dos ciudadanos. Pero ao mesmo tempo, se vamos buscando os nomes que estades aquí, formades parte tamén deste proxecto global, cada un dende a súa posición e con a súa ideoloxía, pero compartindo os valores comunes de Vigo. E seguramente, se nos forábamos señalando un a un co dedo e mirándonos os ollos, saberíamos quenes somos e como compartimos unha parte do que aquí está a suceder. Mesmo esas mozas e mozos xóvenes que facían os seus exercicios arriba, o exercicio acrobático, ou estes grandes autores e cantores que me invitaredes a cantar con vos hoxe, porque quero ser o que salga no vídeo, e o vídeo debo ser eu cantando aí, e así nos facemos famosos outra vez. Este é o espírito de Vigo. Esta é esta forma na que entendemos esta cidade. Pero, dende compartir que marchamos, pero marchamos tamén con a universidade, e marchamos co obispado, e marchamos con a policía, marchamos concelleiras, concelleiros, alcaldesas, alcaldes, todos xuntos en este proxecto tan extraordinario. Esta mañán pola mañán facíamos unha ofrenda floral a Concepción Arenal, porque Vigo encarna tamén esa movilización feminista que fai 200 anos que nacía, esa muller excepcional, e hoxe quixemos, en unha certa humildade e sin unha gran convocatoria, acudir ali o goberno municipal a levar unhas flores, aquela muller tan excepcional que se tiña que vestir de hombre para ir á universidade. E hai que recordar tantas cousas que pasaron que felizmente temos xa desenvolvidas e en dinámicas distintas, en formas distintas de trazalas. Pero ao mesmo tempo que eso
somos capaces e queremos estar en desenvolvimentos culturales. E fai uns días no Museo Marca veríamos unha fantástica exposición, extraordinaria exposición, e hoxe mesmo na Casa de las Artes facíamos unha apertura dunha exposición dos autorretratos de Laxeiro. Son eu se titula. E aquí hai artistas, aquí hai xentes do mundo da cultura que sodes capaces desta inmensa capacidade creativa. Ya queremos ver plasmada na cidade. Xa sexe aquí con a Diputación, no Concello, en Zona Franca, no Obispado, nas mesmas dependencias da Policía, ao lado de Kogami, ou en calqueira dos municipios, alcaldesas, alcaldes, concelleiras e concelleiros dos que estades aquí. Porque compartimos esa revolución cultural. E a compartimos dentro dun territorio que empeza a liderar o conxunto do movimento local de toda España. E isto que importante, que sexamos nós, que sexades vós, os que estamos aquí, os que somos a mostra de como se teñen que conducir, gobernar e levar adiante as cidades. Pero a cooperación que temos dentro dos medios de comunicación, que asumen este proxecto global, íntimo pero grandioso de Vigo, como unha parte tamén da súa propia vocación. Os que en tantos momentos e dende tantos lugares fan que Vigo continúe o seu rumbo. E o rumbo de Vigo é mirando a estrella polar. Aí estamos. E ninguén nos vai a desviar dese rumbo. Os que algunha vez levamos algún barco e sabemos como hai que capear os temporales, sabemos que os temporales acaban e os barcos continúan navegando. E iso é o que estamos a facer en Vigo. O temporal se amaina cada vez máis e Vigo navega a velocidade excepcional, cando tantos lugares teñen tantas dificultades e tantos problemas. E iso é o que hoxe, querida Carmela, estamos a celebrar conxuntamente. Seguramente, se pasáramos memoria algúns dos que estamos aquí, de como arrancábamos este proxecto fai 12 anos e medio, case que camiño de 13, e a cidade, como era en aquel momento e o que está pasando ahora en Vigo, nos sentiríamos orgullosos, pero non. Eu me sinto orgulloso de ser alcalde desta gran ciudad con unha xente tan extraordinaria. É a maior satisfacción que se pode ter na vida. Ser alcalde da tua cidade, do teu municipio. Ser alcaldesa da tua cidade, do teu municipio. O ser presidenta de Diputación, da provincia donde naciche. E iso é algo que eu os agradecerei a toda a xente de Vigo todo o resto da miña vida. Que me deche desa oportunidade de ser alcalde de Vigo. De compartir convosco esta cidade. De levar adiante esta cidade e de sentir que esta cidade e as súas xentes son a nosa vida. Esta vida que compartimos, que levamos adiante e que seguiremos levando adiante en tanto teñamos forzas para seguir caminando, pero as forzas desta cidade non se agotan nunca. E continuarán, e Vigo sempre seguirá sendo unha referencia. Pero os vosos municipios, queridas alcaldesas, querida subdelegada do Goberno, os vosos municipios seguirán tamén nesta senda, porque o máis importante é facelo xuntos, caminar xuntos, navegar xuntos, aguantar os temporales xuntos e celebrar os triunfos xuntos. Moitas gracias e Carmela, feliz celebración. Compañeira. Fantástico, non? O que pasa é que non sei se foi polo discurso tan longo do alcalde que non cala ou se porque antes na foto Como me volvas a decir, arranco de novo, porque en esta cidade mando eu, non ti. Non, iso teño clarísimo. Non sei se foi iso ou foi polas fotos antes de tanto dicir pataca, esta me vino unha fame. Tamén pode ser polo de subir, baixar. Tamén pode ser. Sí. Teño unha boa nova para ti. Non me digas. Bueno, para todos e para todas. A ver, cal é o momento favorito da xente? Cal é o momento? A sexta. Non. E non hai máis placas, non vai esperar. Non hai máis placas. Oh, pincho. Non. Ai, vale. É broma, é un broma, chiste é de unha lugar broma. común, pero non pasa nada. Unha broma.
Eu tamén teño fame. Sí, non? Anunciamos que hai un agape no andar menos un, vale? Poden baixar, non teñen moito exercicio que facer agora. O que sí é que hai unha mostra preparada con moitísimo amor polo Centro de Formación Profesional Carlos Oroza e polo Manuel Antonio, con produto Rías Baixas, ñam. Sabedes esa sala onde abrín e cerrei a porta? Pois aí eu vin que había queixo, empanada, tortilla, tiña unha pinta. E sei que tamén hai viños de denominación de orixe. Boísimo, boísimo. Así que poden ir aí a comer no menos un, pero volvan, porque isto non rematou. Temos aquí de novo, máis tarde, connosco, o resto do concentro de Besboi e non vos podedes perder a esta xente porque é maravillosa, ou non? Pola nosa parte queremos lembrarlles que non esquezan as próximas citas que terán lugar aquí, na nova sede da Deputación de Pontevedra no corazón de Vigo. Esta é a súa casa e as portas están abertas. Moitísimas grazas a todas e a todos por estar aquí. Podría decir algo máis, pero xa dixeron eles todo o que había que decir moi ben dito e eu creo que hai fame. Hai fame, hai fame. O luns arranca plenamente, non? Esta nova sede. Con moitísima ilusión para ofrecer os seus servicios máis preto da cidadanía que nunca. Grazas ao Concello de Vigo pola cesión deste espazo tan máxico e xenerador. E grazas tamén a Unidans pola súa arte e a Pablo Méndez Performances e espera que isto non está aquí, pero gracias a ti, compañeira. A ti tamén. Porque esta muller leva traballando conmigo unha semana a 500 kilómetros de distancia e o único que fai é ponelo todo fácil. Somos amigas, iso non conta. Así que grazas a ti tamén. Grazas a ti, compi. Jazmín. Lembren o pincho e volvan ás 9, que haberá máis música, que temos moito que bailar. Vamos, Best Boy. Despois dos pinchos os esperamos aquí, A sede suda. Alcalde. Vigo. Vigo. La palabra que queramos. Vigo, Vigo. Vigo, Vigo. Sueña grande. Vigo. Vigo es grande. Nome de muller, Vigo. Ven, ven, ven a Vigo. Ven, ven, ven a Vigo. A ciudad donde todos somos amigos. Welcome, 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 welcome to Vigo. Alcalde, Vigo. Bienvenidos a Vigo. Sois bienvenidos. We've the best boy. Un aplauso. Disfrutade a noite. Bienvenidos to Vigo. Welcome here to Vigo. Vigo. Carmela, Carmela, nombre favorito es
people of the world comes from this beautiful city. Go, hey, Vigo, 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 hey, Vigo, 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 Vigo. There's boy. And sing with people. It's your time. Un aplauso para estas dos personas maravillosas que se dejan llevar, que es lo importante en la vida, dejarse llevar por lo que aparece de repente. Here we go, but the world is changing, and I walk through my empty spaces. I don't need no 3 dimensions. I walk through my own thoughts, and I'm marching on the 4 line, but there's no room for my steps. Are still going. You know that my steps are still going. Time is soft, spaces, many spaces. Planet spin on an endless axis. My feet's rolling in the wildwood, the thorns will do no harm. Flying words, floating passions, the time has wasted my steps. You know that my steps are still going. The prints of my steps are still going. You know that my steps are still going. Todos luz. ¡Ay! ¡Ay! ¡Wow! Dos más. ¿Qué pasa, Vigo? Here we are, esas palmas. Is fading. Time is up. Put it all in movement, making it all roll again. While the bird sings in the forest, I think I'll understand. There's no coming and no going. Present it is my steps are still going. Ese baile, my steps are still going. The beat of my steps are still going. You know that my steps are still going.
marching on a rising sun, marching on a rising sun, marching on a rising sun, marching on a rising. Here we go, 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 here we go. Venga que nos vamos, va. Muchas gracias. Chao. Chao, brother. Vémonos logo. Un aplauso para este pedazo de grupo. Que non somos nós, que son eles, elas.